benvidos a todos e a todas a esta quinta e última tarde das entrevistas, unha iniciativa da Concellería de Normalización Lingüística do Concello de Pontevedra, na que toda esta semana estivemos coñecendo a persoas que son referentes no seu ámbito profesional e que ao mesmo tempo usan a lingua galega de xeito consciente pois na súa vida diaria. Podedes seguirnos en directo a través do Instagram e do Facebook do Concello de Pontevedra e posteriormente todas estas entrevistas quedarán en YouTube para que as poidades ver cando que irades. Hoxe temos unha parella de auténtico luxo. Estamos a venres, hai ganas de festa e como non podemos ir de verbena, pois polo menos podemos conversar con dúas figuras da música galega como son Pili Pampín e Ortiga. Boa tarde. Hola. Boa tarde a todos. Pili, nacida en Rois, veciña de Teo, empezou tan noviña na música que, a pesar da súa xuventude, leva toda a vida con nós. 30 anos, ¿verdad? 30 anos, sí. 31 xa este ano. 31 anos. Sí, parece mentira. Digo eu. Grabado o meu primeiro disco con 18 aniños e aquí estou dando caña. De cabeza peor que nunca, pero bueno, que eso é efecto do animal. Pois 31 anos acompañándonos en festas, na tele, na televisión de Galicia, por exemplo, ahora estás coa Liga dos Cantantes Extraordinarios, acompañándonos con discos, non, que soaban aí no coche de viaxe, na casa, discos como Canto para ti ou Galicia Sempre tamén. Eres unha estrela da canción lixeira, da copla, da rancheira, aínda que agora pois tamén estás experimentando con novos géneros. Pois gravei un dance pop, non sei se estás enterado. Si, si, escoitei. É que me propuxeron, é un rapaz da Coruña que escribe moitísimas cancións para países de Eurovisión. Propuxome cantar esta canción. Eu ao principio dixome, Pili, podo facerche algo distinto que faz habitualmente? E tal, e digo, sí, ti mandame o que queiras, que eu escoito, a ver que pasa. Feito está, dixe, pois mira, vou me atrever. Xa que me atrevín con Ortiga, con Chicho, pois como lo vou atrever? E así sale un algo distinto, pero moi bailable, moi discotequeiro. Ten moitas visualizacións, ao cal estou moi contenta, de verdad que sí. Pois gozaremos do verán, se o queredes escoitar está en YouTube. Exactamente, gozaremos do verán, que ademais é como un sopro de aire fresco, non? Así nesta situación tan complicada, non? Que estamos a vivir, sobre todo no vosso sector, pois... Sí, bueno, un pouco tamén a letra di o polo que estamos pasando tamén todos os artistas da terra, non? É como un mensaxe de esperanza, que a ver se podemos recuperar pronto a nosa vida canto antes. Pois sí. E aquí ao noso carón temos a Ortiga, Ortiga de Santiago, aínda que estuvo 4 anos vivindo aquí en Pontevedra. É verdade, é verdade. Aquí o noso veciño por uns días. El é Manuel, el é Chicho, fai dúo con Cibrán García en Boyanca Costova, ten outro proxecto paralelo con Nuno de Grande Amore, que se chama Los Rastreadores, é un home orquesta. El aterrou na música galega con a proposta única que mestura cumbia, merengue, bachata, electrolatino, autotune, bueno, aquí un auténtico festival de modernidade, non? Bueno, facemos o que podemos, non? E iso... É polifacético. Total. E iso que é moi fan de Tool e de Metallica. Buah, eso... religión para mí, sí, sí, sin duda. Pois nada, aquí temos a reina da verbena galega, co rei da verbena moderna. Bueno, se ela é a reina, eu serei un intento de príncipe en forma de sapo de momento, pero... Non, para nada, Bueno, non é a primeira vez que coincidides diante dun micro, ainda que hai un par de anos, Pili, decías que convivías a forza co reggaetón e co trap. Pois sí. E uns meses despois acabaches... Pois sí. Cantando con Boyanca Costova, Nolan Robert, a ver... Totalmente. Iso é de ter dúas meniñas que están escoitando todo o día ese tipo de canción, que temos moitísimas discusións, sobre todo cando vamos no coche, porque iso é... Chega un momento que vale un tema, vale, pero todo o trayecto escoitando ese tipo de canción, pois que non. Os primeiros, teño que decilo, que foron os Jinetes do Trópico, que por Instagram me pediron si podía colaborar con eles nun tema. E as miñas fillas, mamá, venga, va, faino,
Sácate de... Como me dixeron? Descasíllate ou algo así, me dixeron. Unha cousa, bueno. De, do que estás acostumbrada a cantar. E digo yo, pues, pois voulle decir que sí. Gravei con eles e a verdad que quedou un tema ben simpático, ben simpático. E despois veu Boyanca Kosova. E aí estamos. Gracias ao Land Rover, que nos, non nos coñecíamos personalmente. Non, e unirnos eles e a verdad que, jova, sí é trap en plan a base e tal, pero realmente o que se canta, pois eu creo que é unha muñeira de toda a vida, non? Entón, é como un trap aí descafeinado e para todos os públicos que... Moitas gracias. No, pero ven, ven, no, no, ven. Ademais, canteino con autotune que... Dixeron, queres cantar con autotune? Eso que é? Bueno. Eso, eu vi, sí, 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 porque tamén quero saber como se canta con autotune. E alá saleu todo... Bueno, pasei no pipa. Que credes que vos diga? Pasei no de verdad moi ben. Sí, nos tamén, Que quede aí. Esa colaboración quedará aí ou que nos podedes contar? Non me deixo contar nada. É que eu non depende de mí. Eu algo vim por aí, un conto sempre, en algún pero... sitio, escoitei que... Sí, a ver, algo salirá, que... o que pasa que tampouco son eu o dueño desa información, entonces, pois... Estás nos creando aí unha expectativa... É que a mí tampouco me di nada, chica. É que non hai maneira de... É que, Pili, eu non sei nada tampouco. Ou quero vender a exclusiva a algún lado por... Ah, no, eu que sei. É que eu tampouco sei. Bueno, estaremos... Pero sí, hai cousas para... Hai cousas ben simpáticas e chulas aí. Estaremos atentas. Bueno, vos sodes galego falantes de toda a vida. Sí. Dame a impresión. Sí. E ao chegar a un momento profesional de dedicarse á música, o de cantar en galego, de facédelo de xeito consciente, foi algo pensado ou é que vos hai natural e non hubo ninguna decisión que tomar? Pois, bueno, eu a verdad... sí, con Boyanca Kosova e a gran inmensidade dos temas dos rastreadores, pois sí que todo en galego, pero, por exemplo, eu con Ortiga, creo que o mellor o 70% das cancións que fago son en castelán. Ao final, eu son galego falante casi na totalidade do tempo que estou vivo, pero, bueno, tamén hai outra pequena proporción na que non, e tamén me gusta dar e salir a eso, porque hai moitas veces que eu que sei... ocurreseme algo en castelán e solo ten a magia esa en castelán, entón, no, é o que decía Pili antes, ao mellor unha copla en inglés non ten sentido, entón, pois, se te ocurren ideas ligadas a certos idiomas, tal, pero, bueno, eu o galego, xa te digo, é o que falo sempre, e a inmensidade da música que falo en galego, pois, porque son así, tampouco... O sea, se fora catalán, pois faría en catalán, e se fora de Valladolid, pois faría en español, sabes? Pero... No, así... No, sí, que te sale un pouco, non? No, sí, é que no, eu... O que me pasa a mí, vai. Eu criei-me falando galego, a miña aboa, a miña bisaboa, todos falaban en galego, e claro, empezas a escoitar, desde nenas escoitaba moito a Naquiro, que para mí era unha diva, eu cantaba as súas cancións, despois fixemos un pequeno coro na igrexa na miña aldea onde vivíamos e viñeron uns seminaristas todos porque o cura era xovenciño, animou un pouco ali o cotarro de haber ao mellor 10 persoas todos os domingos á misa que lo empezou Sánchez, porque claro, era un espectáculo, os seminaristas todos tocando a guitarra e trouxeron cancións en galego que para nós non nos habíamos escoitado nunca, cantaba só de sempre, non? E en la arena he dejado mi barca, tomaron en castelán. Pero cando trouxeron un montón de temas, ademais moderniños en galego, aquilo foi unha auténtica maravilla. Bueno, xa che digo, de 10 personas que viñan a misa aquilo domingo, estaba cheo, era unha cousa que houve un momento xa que dixía que dar tique para entrar. Porque... no, pero ben, sí, de feito, nos meus espectáculos en... cando eu canto en directo, pois a maioría do espectáculo meu é en galego, pero sí que me encanta meter no meu espectáculo a copla porque me gustou sempre cantala e si levo algo de copla, levo rancheiras que non me son, non as traduzco ao galego porque para min perderían a esencia, non? Entón, pois, non o fago por ese sentido, pero, como digo, o 75% do meu repertorio é en galego, por suposto. E a vosa música en galego, ademais, non queda solo en Galicia, non? Porque saídes... das fronteiras galegas, por exemplo, Pili, antes da pandemia, claro,
ibas moito por Latinoamérica, non? Cantabas en galego, a comunidade emigrante. Esa é unha das ventaxas de cantar, ¿no?, en galego tamén, que os emigrantes que temos fora, pois añoran tanto a nosa terra, as nosas cancións, que cando vai un artista lá, queren escoitar as cancións en galego. Tuve unha maravillosa oportunidade de ir a México DF, a Nueva York, fun 4 anos seguidos, a Zurich, a Buenos Aires, a Argentina, a Montevideo, o recibimento co que te recibe esa xente, o agarimo é tanto, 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 que ves para casa cunha satisfacción de decir, Dios mío, o cañoran a terra, o cañoran a lingua, é maravilloso, créame, créame. Home, se queres levarme para a próxima contigo... Pois sí, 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 sí. No, ademais, mira, eu no primeiro ano, eu salín, o meu primeiro disco presentei no en setembro do 91, e no 92, pois xa en decembro xa fun por primeira vez a Argentina. A inexperiencia, o nerviosismo que eu levaba, cando baixei do avión e tiña unha docena de gaiteiros tocándome o hino de Galicia mentre eu baixaba as escaleiras do avión. Ua, que épico, chaval. Flipaba. Créame que flipaba. Decir, este de pensar que ven a reina de España aquí, porque é outra cousa. E dixo, Dios mío, ven, cun ramo de flores, xenial. Chegou o día da actuación, eu vi a tanta xente fora desde unha ventana, que eu dixe, esa xente que fai, é que non pode entrar, non hai máis sitio. Entón, sí, que había un pasillo, eu non lles quero mentir, pero debía de medir un quilómetro, se non fixen 80 veces, palau pa outro, palau pa outro, e digo, eu aí non salo. Tuve un pánico escénico a sair, porque vin tanta cantidad de xente naquel sitio, e a outra tanta que quedaba fora, que quería entrar fora como afora, e ao cantar a primeira canción, dixen, pa que te posas isto, tal, xa pasou, xa non é nada. E todos cantando as miñas cancións, e foi maravilloso. Bueno, vin flotando no aire, créame. De verdad que sí. E ti, Ortiga, cando saís de Galicia con Ortiga ou con Boyanca, como toma a xente de fora de Galicia os vosos temas? Pois a verdad é que, bueno, claro, salíamos moito máis antes da pandemia e todo eso. Sí. Pero bueno, como se dá a casualidade que a miña música sempre era como de última hora e tal, o sea, a nadie lle importa, sabes? Están aí, bum, bara, bum, bara, bum. E ao final creo que iso tamén é unha lectura positiva pa quitarnos como prexuicios e... complexos. Sí, complexos de... A palabra complexos. Porque, joa, ao final, pois son sílabas unidas de certa forma, tal, e tampouco... O sea, que vamos a un concierto e non sabemos o que vamos a topar. Claro, ademais, pois, eu que sei, o sonido, pois, é así como tal, entonces, pois, tampouco se aprecian as cousas. E parece-me positivo por eso, porque non importa o idioma, que ao final, pois, a normalización lingüística debería ser un pouco eso, non? Que, pois, un é así, outro tal, e... E está guai. Entón, pois, por España, sempre ben. Eu toquei casi en toda España ou con Ortiga ou con Boyanca. E nunca tuve un problema, nin un disgusto, nin nada. Entón, pois, e queren que volvades a tope na radio tamén, sí, non? En Radio 3, por exemplo. Sí, en Radio 3, pois, sempre nos trataron guai. E, bueno, que un montón de sitios... É que realmente o tema idiomático moitas veces é máis unha barreira para nós mismos, porque nós mismos pensamos que é unha barreira, que pola barreira que supón, non? O sea, eu falo ya calquera como sea, sabes? Non me importa que, bueno, eu son galego, pues mira, pum, sabes? No... Cai onde caia. Sí, cai onde caia. Sí, ao final o importante é ser boa persona, respetar o resto e en galego, en castellano, pues que máis dá, sabes? No? Comentabades antes que, por exemplo, as coplas mellor en castelán, non? Ou as rancheiras, e ao mellor hai outro tipo de música que, pues, que igual lle pega máis o inglés, como o rock, por exemplo, non? Pero podemos dicir que o galego vale para calquera estilo, ou casi para todo? Sí, no, eu penso que sí, sí.
Pero claro, cantar unha copla en galego podese cantar perfectamente, claro que sí. Pero quizá perde a súa esencia de ser eso, ¿no? Un paso doble. Eu teño paso dobles en galego maravillosos, como un paso doble galego. E canto, está totalmente feito así. Sona ben. Pero faloche da copla de antes. Por exemplo, un Sin embargo te quiero, que sei, Francisco Alegre y Olé, estas cousas todas. Perden, pa min perden moitísimo. Estas que cantabas cando era rapaciña, non diante do espello. Sí, cantaba todo eso, sí, siendo unha nena. Checho, ti dis que empregas o galego na túa vida habitual sin dar revolta, o sea, con naturalidade, sin xustificación, nin para qué, non? Sí. Pero, ves que eso sexa habitual entre a xente da túa idade? Claro, eso non sei porque eu creo que tamén, o sea, vivo como nunha burbulla de pois a xente que é como a min, non? Entón tampouco teño como a perspectiva da xente da miña edad coa que non me relaciono, porque realmente no meu círculo todo mundo fala prácticamente en galego casi todo o rato e tal e cual, entón pois para mí é o normal, pero bueno, sí que despois vou por aí adiante enténdase a Coruña, Vigo, tal e cual. E claro, ele non fala galego nin Dios, sabes? E eu digo, bueno, pois igual non é tan como eu penso, sabes? Pero bueno, eu dentro da miña comunidade pois sí que é así, pero claro, non podo extrapolalo ao resto. E aínda que non queiras facer así como unha especie de misións, non? Igual a túa música pode axudar a perder, sí, eses complexos, non? O sea, eu creo que non? Sí, porque, bueno, que eu falo sempre como meu colega Grande Mori e tal e cual, que el pinchaba moito en un bar en Santiago e tal, e sempre decía que, jova, había xente, pues, andaluces que estaban en medicina en Santiago que viñan a pedir, pues, alguna canción de Boyanca ou de, pues, de Ortiga, que este en galego e tal, e que él flipaba porque, claro, que lle importa Boyanca que estaba un andaluz, así a priori, sabes? Pero, bueno, ao final, é o que falábamos antes. Estás de festa, é música e vale igual. Entón, creo que eso, pues, seduce porque non, o sea, porque é unha cousa que está aquí e tú a tomas porque queres, non? Entón creo que é un pouco sin impoñer. Claro. E eu creo que debería ser así un pouco. Bueno, non sei se me estou explicando ben, pero bueno. É que me pasa sempre. Eu penso que si che pedían era porque lles gustaba a túa música. Claro. Sí. Entón, pois eu que sei, é que eu estas cousas non as penso moito. Eu estou en casa todo o rato e fago cousas e digo, bueno, aparcado, sabes? Entón, e ao final, pois... Bueno, eu teño que dicirche que a raíz de cantar con ele esa canción de no Land Rover, eu rexunecigo un pouco as miñas redes sociais, porque me pareceron moita xente xoven pedindo amizade por haber cantado con Boyanca, o sea que algo teñen que ter. Algo conocido son, non? Sí. Sobre todo entre a xuventude. Son os influencers. Tenen unha boa recua de xente aí. Sí, pois non sei, eu a verdad... Non sintes aí na túa burbulla. É que é moi humilde. Non é en plan Guardiola, humilde tal. É porque... Jová, eu realmente... O que... O sea, eu realmente polo que fago é porque me flipa simplemente pensar no crossover que é Boyanca Costova e Pili Pampín. O sea, buah, solo por eso merece a pena. Si despois, guau, a xente xa ben molou e tal, ou nos podemos entrar en outro... A min, sinceramente, dame un pouquinho igual, sabes? Simplemente polo épico que é xuntar eso, pois creo que hai que facelo e xa está, non? Pili, ti, no que falamos do uso do galego entre a xente máis nova, ves moita diferencia da situación agora cando ti tiñas 20 anos, se é igual a través das túas fillas ou das túas sobrinhas, ves que estas novas xeracións falen en galego habitualmente, consuman música en galego? A veces no. Eu falo esas miñas fillas en galego, e a veces veñen falando castelán. Non é que lles bota bronca, pero vamos, que non se fala o castelán na casa como pa vir falando, eso sábeno. Pero hai unha especie de... como vas a un comercio
E sabes perfectamente que conoces a chica, sabes que fala galego e dille, hola, boa tarde, quería isto, isto, isto. E que te pongo? E que quieres máis? A mí eso sí que me saca das casillas. Porque eu estou falando en galego, fálame en galego. Porque eu, además, sei que sabes falalo. Además, eres veciña miña, eres da aldea, non veñes aquí porque estás traballando en Santiago de Compostela, porque eu vivo cerca de Santiago, non veñas facerte a fina falando o castellano aquí, porque non... No. Aparte en Santiago, que se me dices, sí, sí. En Murcia, no, no. Pues vale. Esa urbe, Santiago... no, eso sí que me saca das casillas. E se si eu teño feito, digo, yo si estou falando un galego, por favor, contéstame en galego, non che costa ningún traballo. Pero sí, a xuventude depende como se xunte. Veñen falando españolito, como digo eu, pero un españolito raro, moi pijo, ¿no? Oye, madrileño. Sí, así. Madrileño, non sei por qué. Eso que pode ser, por culpa que me encanta de... Madrid, No, si a mí tamén, pero bueno, quero decirche que non sei, máis pijo, ¿no? Sí. É un castellano máis pijito, non é o castellano normal. Sí. Igual é cousa dos youtubers, toda esta pois pode ser, agora te que dis, pode ser. Sí, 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 sí. Igual facían falta máis youtubers en galego. En galego. Bueno, hai uns cuantos, Hai, hai, algúns hai, sí. Pero bueno, sí, o sea, más siempre en galego siempre facía falta más, pero bueno. Sí, igual, de todo, o sea, igual algún momento libre que teñas. É que eu son un desastre. Eu, a verdad, xa me costa facer o que fago para facer máis cousas. Bueno, falábamos de música tamén, que este verán verbenas poucas, está o sector unha situación un pouco complicada. Festivais, aínda vai habendo algún, pero tampouco unha cousa moi habitual. Como se leva esta falta de música en directo? Buf, fatal. A parte de que nós personalmente, como digo eu, temos que guardar das risas para as choras. Nós traballamos 5 meses o ano. Está sendo difícil, difícil, porque ao non haber ingresos, pois... estámoslo pasando mal, sobre todo a maior... Eu, bueno, eu, gracias a Deus, como digo eu, teño a miña nai, teño meus irmáns, teño a miña sogra, que sempre che poden botar unha man, pero hai... no momento que empezou a pandemia había moitísimo músico de fora aquí. Moitísimo músico de fora. Que eu non empezara a traballar, porque como nos confinaron un 14 de marzo, pois non habían... estaban ensaiando as orquestras nese momento... e non habían empezado, o sea que moita xente quedouse sin nada, sin poder marchar pos seus sitios de donde era, porque non había para ir. E houve moitísimos compañeros que ahora mismo lle están embargando os camións, os equipos de sonido, porque non poden pagalo, claro está, non haber traballo, e a verdad que algunha xente estaba pasando verdaderamente mal, pero que mal. Esperemos que este bicho, por favor... a ver se vai para o ano que ven empezaremos a levantar cabezas e nos deixa polo menos traballar a maioría, porque aquí en Galicia hai moitísima xente que vive do mundo da verbena, da música, que non están facendo nada nestes momentos, non? Sí, a verdade é que un pouco máis teño que decir, a verdade, porque eu, pues, manterme a mí mismo, pois polo menos aínda é máis ou menos fácil e tal e cual, pero claro, eu non teño un camión nin gastos aí mensuales increíbles como ten esa xente, entón é que eu realmente non sei como aguanta todo isto, sabes? O sea, non entendo e digo, bueno, pois polo menos o que me toque a mí facer, vou intentar facelo. No, por desgracia, moitas formacións xa non voltarán, porque non hai maneira de volver. Ou te volves a hipotecar, te volves a meter en créditos e tal. Xa, pero hipotecarte tamén é necesario ter traballo para deshipotecar. Claro, entón... por eso che digo eu que moitas, cando volvamos a empezar outra vez a vida normal, pois xa haberá moitísimas formacións que xa non existirán. Xa. E iso, a verdade, que é moi dramático. Sí. Porque xa era difícil antes. Sí. Pois agora, madre mía. Verbenas non hai, pequenas actuacións, vai habendo, algún festival. Na túa xenda, máis de festivais que de verbenas, notase tamén moito esa falta
de convocatorias ou a ver, non tanto? Home, obviamente, un calquera festival de antes de calquer concello e tal, pois era super grandilocuente e tal. Ahora, pois a xente, a ver, eu noto que quere salir da casa e facer cousas, pero tamén noto que esas cousas, pois, non son, o sea, son divertidas, pero non son o divertidas que eran antes, entón, pois, a xente moita ten, pois, un sentimento de frustración grande e despois acaba facendo que xa pase de ir a todo e diga, bueno, pois esperamos a que isto este ben. Se a xente que prefiere non ir, que ir, estar sentado... Sí, non sei, eu como público, a todo que podo vou e digo, bueno, pois mira, eu prefiro velo sentado e que polo menos isto vaya pasando e pues, entender que a situación é terrible e refrotala un pouco, ainda que sea pues eso, non divertido e bueno, non divertido, pero bueno, pues, polo menos mantémonos un pouco e eu que sei, porque o sea, nós que somos artistas e tal, ainda bueno, pero que xente que traballaba en negro como os técnicos de sonido, cosas así, é que eso se acabou, sabes? O sea, esa xente, unos, o sea, ahora se cambiarían de gremio ou... Entón, pois, pues, o que sei, hai que intentar, é a miña postura, ¿no? Intentar, na medida do posible, ainda que sea pouco a pouco e tal, pois, irlle dando, ¿no? Como público, me refiero. ¿Sabes? No, pero tamén está moi ben. Mira, ahora está a xente sentada, están escoitando, claro. Estás erguindo, estás aplaudindo. Sí, creo que se poderían facer moitísimas claro. Máis cousas, non? Eu estou metida en dous proxectos este ano, porque, vamos, algo había que facer. Estamos con Caliga dos Cantantes Extraordinarios, que temos un espectáculo para ayuntamientos e para, bueno, para pueblos grandes que queiran contratarnos, que estaríamos o xurado cantando con concursantes que o ayuntamiento queira que concursen, claro está, e logo o público... xente dese pueblo pois serían tamén o xurado das bancadas, non? Os avós, os netos, os pais e os casadeiros. Está moi divertido. E despois temos con la Oca Van o Son do Camiño, que tamén vamos picando algo. O domingo, se Deus quere, estaremos en Samos, en Lugo. Próximamente estaremos o día 25, o 24 en, o 25, perdón, en Sanxenxo. E bueno, vamos facendo así pequenas cousas que polo menos decir, estamos no verán. Que eu, para min, levo dous anos sin saber que é o verán, porque non o disfrutas. Claro, disfrútalo traballando. Un verán calquera non estaríades aquí hoxe. Pois sí. Un venres aquí... Bueno, pois son as festas de peregrina, sí. Igual. Ah, bueno, bueno. Pode ser. O mellor estaríamos atuando aquí nas festas da peregrina, claro. Quen sabe. Telonero, eu dela, e xa está. Ya va. Ah, ves? Sí, xa estamos. Que chame Lores. Veña, Lores, chama. Para o ano, si podemos actuar, sí, que xa está. Pois, se ves, sí. Pois, sí. Falabas antes da tua nova canción, que era Gozaremos do Verán, sí. Que está composta por... Samuel Burguía. Burguía. Era un compositor moi conocido de cancións de que foron Eurovisión, Eurovisión, por exemplo. Sí, sí, sí. Credes que veremos algún día algún tema en galego en Eurovisión? A mí encantaría. Home, sería increíble. O que pasa que, claro... Non van últimamente cantando en castelán e en inglés? Bueno, últimamente su... Bueno, Rosa foi living claro, sí. A Celebration, ¿no? Pois... O que pasa que non sei eu a fanaticada de España que lle parecería se si fora un tema en galego, en catalán ou... Mira, este ano, non sei se viste o concurso deste ano, que unha das cancións que estuvo aí a punto de ganar foi a de Ucrania, me parece... Que era unha cousa, en plan, Baiuca tan xugueiras, tremenda. Ah, pero ganaron os italianos, ¿no? Ganaron os italianos, que tampouco cantaban nin inglés, nin nada. Eran italianos, ¿no? Gañaron. Ah. Sí. No, digo, eran italianos. Sí, italianos, sí, italianos cantando en italianos, Maneskin. E digo eu, esto demostra que hai sitio para linguas minoritarias, entre comillas, non? A nivel de Europa. Sí, como que non? En vez de castelán e inglés, metelle castelán e galego. Sí. Me quedaría chulísimo. Claro, se ao final vai a España, vai a Portugal, tal. É casi o mismo, hombre. Estamos galego e portugués. Claro, sí. A ver se nos dá máis puntuación Portugal a España. Sí, porque pues mira, igual Portugal sí que nos dá os 12 puntos. Sí, seguramente. Pois pode ser. O sea, que gustaría vos ir a vos?
Ai, eu, encantado da vida. Home, que ir a Eurovisión, ainda que solo sea por decir, mira, eu fun a Eurovisión, hai que ir, sabes? Hai que ir, hai que ir. Pois igual esta colaboración a podedes así guardar para... Ah, igual llevamos ali camuñeira do interior. Buah, encantado da vida. Aparte, donde... ah, hai que ir a Roma para o ano que ven, pilijo. A Roma? Sí, home, ganaron os italianos. Sí. Hai moito italiano, sí, señor Ali. Sí, sí. Italia sempre, a verdad. Pois vamos, vamos a Roma. Sí, sí. Moi ben, pois nada, a Roma que nos vamos. Sí. Bueno, estuvestenos contando un pouco en que andades este verán e nada, agora esperar, ¿no?, que mellore un pouquiño a situación e podamos remontar todos. Oxalá. Os negocios, o sector e a alegría da xente en xeral. Ben, non sei se alguén do público quere preguntar algunha cousiña. Tendes aquí unha oportunidade. Animarse, veña. Estos caladiños. Ui, vexo aí alguén. Bueno, eu estive en Cataluña, en Sevilla, dentro que a ti Chicho, fuiste con Ortiga en Villanueva de Geltrú, no vi la... Un desfase eso, ¿eh? Un desfase terrible. Sí, sí. No creo. Sí, sí. Y ahora me en Sevilla los coches de choque. Pero con Esteban y Manuel. Desfase total. Pero, vos no me imagináis eso que ver cantando estas rapaces en galego, pero fuera, veros desde lonche y decir, pero ¿esta gente no se cuenta de que está cantando en galego? Y así. No. Pero que había moita xente vendos. E non marchaba sí, ninguén. Ves? No, era guai, era guai. Que, bueno, por igual o conta él, parece que non, pero eu estaba ali. No, no, aparte, eses dous en concreto, cuidado. Sí, sí. Sí, sí, eu ese día pensei que morría, verdad. Madre. Sí, eu, no, por favor, mira, te tienes que bajar, ¿eh? Y todo esto nunha canción. O sea, todo sonando e eu, no, por favor, mira, non me apoyes el cubata, hombre, es que me cago en la vez, ¿sabes? Pero bueno, eso estuvo ben, estuvo ben. Eso diría la fe, como si fuera un notario. muy ben feito, sí, sí. Efectivamente foi unha cosa tremenda. Sí, sí, sí. Pero xente que fora. A xente ya vai igual, o sea que... Se a música boa, da igual o que pasa. Joa, pues gracias, de verdad. Que ben, que ben. Que bonito. Es un aplauso, non? Claro. Que ben. Pois nada, imos rematando logo este faladoiro co que poñemos o punto de final. Ai, creo que había outra pregunta por ali. Ai, sí, no, é que... No, ou foi un amago de que se iba a rascar a cabeza ou algo así. Ah, vale, sí. Nada, perdón. Non vexo moi ben desde aquí. Vale, pois nada, eso, que imos rematando este quinto faladoiro. Moitísimas grazas por vir os dous. Gracias a vos por invitarnos. Solo nos faltaba que nos botarades aquí unha peza, pero bueno, non sei se isto está contemplado na... Non trouxo o autotune. Non trouxo nada. Ai, nin o pianito este, nada. Non trouxe o aparato? O móvil, pero non teño ninguna base, ni nada, ni... Pero bueno, no, é que non, eu non teño nada. E además eu, se non paso por un ordenador, son un desastre. Isto danos pé a que apuntemos para a próxima. Para a próxima. Para a próxima. Joma, para as festas de peregrina. Lores chama, o sea que temos que apuntarnos aquí a Ortiga. Aparte non estaba o concelleiro tamén. Concelleiro, sí, sí. Estaba concelleiro. Que apunte. Que apunte. Apunta, apunta concelleiro. Ai, marchou xa. Que non se lle olvide. Ah. Que non se lle olvide. Pois sí, efectivamente, empezan hoxe as festas da peregrina, xa que este ano non pode ser, pero para o que ven, esperemos ter aquí xa todo normal e se con vos, pois moito mellor. Oxalá, Dios te oia. Pois sí. Nada, moitísimas grazas a todo o mundo por os que estades aquí, os que nos estades vendo e ata a próxima. Grazas. Gracias.